estar uns polos outros sen esperar nada máis a cambio que os lacesos e a sinceridade de ser nós, sen esperar nada, dar o mellor que temos, e o mellor que temos é o que temos aquí adentro, un amor sincero, unha palabra de verdade, transmitir pouco a pouco a todo o mundo ese sentimento que está dormido e que necesitamos para que este mundo desperte deste inferno que eles quixeron crear, e non, hai algo máis. Por iso sempre ando a pasear con todos eles, porque eles son o futuro. O que estou a facer non é unha cousa que sea para min. A min me encanta porque a poesía me dá vida, é unha cimpa poesía, pero que quero o día que eu falte, que non me boten de menos eles. É o que me gustaría. Ahora vou ler un poema dos primeiros que fixen e teño moito cariño, que fixen dedicado a todas as mulleres como a miña, que a vida que pasan estando home fora da casa no mar non é fácil, porque non é solamente decir vou a estar sen ti, vou a ver os problemas e vou nos ter que sacar adiante, van a estar os fillos enfermos e vou a estar sola sacando adiante. Non me vou a liar máis e vou a ler un poema cortiño, chamase A muller do mariñeiro. A muller do mariñeiro é máis forte co ferro, máis frágil co cristal. Ela loita cos demos sen o marido no fogar, cría os fillos sen ninguén en quen se apoiar. Muller do mariñeiro sabe o que é o amar de alguén que está moi lonxe do seu querido fogar. Ela, que nas noites de lúa pras estrelas está a ollar e sinte no vento a voz do home na alta mar. A muller do mariñeiro, ela sí sabe o que é loitar, ponele peito, se bota a formar un fogar sen o pilar do seu home que nas ondas está a bailar. Moitas gracias pola atención.